Ola a todas e a todos, nós somos o grupo formado por Carla, Talía, Isma e o Alba e imos vos falar dos departamentos de orientación. Para iso, imos facer un percorrido pola Facultade de Formación do Profesorado de Lugo. Atopámonos cunha alumna do grado de Mestre de Educación Infantil. Hola, que tal? Poderías dicirme, por favor, que son para ti os departamentos de orientación? Pois a verdade é que non sei moi ben de que tratan, pero supoño que será sobre a orientación no alumnado. Efectivamente, vamos completar un pouquiño máis esta definición coa axuda da miña compañeira Talía. Talía, escoitasme? Sí, dígame. Poderías darme en detalle a definición de departamento de orientación? Por supuesto, Alba. El Departamento de Orientación é unha unidade educativa encargada de planificar e desenvolver as actividades de tutoría e orientación nos centros educativos, encargándose de apoiar principalmente ao alumnado e as súas necesidades educativas. ¿Dónde los encontramos? Pois mira, atopámolos nos institutos de educación secundaria, nas escolas de educación infantil, nos colexios de educación primaria e nos centros adscritos. ¿Y qué son los centros adscritos? Ben que che ensino un exemplo. Ahora sí que sí. Entón, os centros adscritos son centros educativos que establecen unha relación de continuidade entre distintas etapas educativas. Por unha banda, temos o colexio Anexa, que está escrito ao Instituto de Educación Secundaria a Nosa Señora dos Ollos Grandes, compartindo así un plan de orientación. Estes, en xeral, están formados polo profesorado especializado en Psicología e Pedagogía, así como mestres especialistas en AL e Educación Especial e por profesorado de apoio. Pero, Isma, estás a esquecer do máis importante. Toda esta información ven do decreto 120/1998 do 23 de abril. E, ademais, as competencias diste son moi importantes. Así que, vide comigo que vos las vou explicar. Vale, pois a primeira competencia sería a valoración das necesidades educativas do alumnado e a segunda, elaborar plans de orientación profesionais e académicos. A terceira, apoiar o profesorado na atención á diversidade. A cuarta, asesoramento na elección de itinerarios formativos. A quinta sería coordinar con servizos sociais e sanitarios. E, por último, a sexta, facilitar a transición entre etapas educativas. En conclusión, o objetivo do Departamento de Orientación é o desenvolvemento persoal e académico do alumnado e crear unha educación igualitaria e equitativa. Bueno, Carla, espero que non tengas as dúbidas que tiñas ao principio. No. E hasta aquí nuestro recorrido pola facultade. ¡Ole!